Para simbolizar o trato injusto que recibe unha entidade social sen ánimo de lucro. Mas que no fondo pode ser moi ben a sensación que experimenten todas as entidades sociais sabedoras de que o seu traballo agora é cobizado polo lucro empresarial e é entregado pola administración. Se a decisión inicial non se frea o perigo enorme, xa que mesmo pode conducir a que as propias entidades ante esta desigualdoita se vexan na obriga de desvirtuar o carácter do concepto sen ánimo de lucro e de realizar prácticas empresariais para justificar a súa actividade e poder competir, o cal sería fondamente antinatura o non se entender. A historia recente deste país demostra como foron as cousas. A administración pública, que é a que debe prestar os servizos públicos para garantir os dereitos estatutarios e constitucionais que teñen todas as persoas, decidiu ollar para outro lado non tocante as persoas con diversidade funcional. E en vez de levar a cabo unha sociedade inclusiva desde os servizos públicos, optou por delegar, por axudar mediante subvencións e outros acordos a que se lles ofrecese asistencia a estas persoas. E que ofrecía asistencia? Pois as persoas directamente afectadas pola fuxida responsabilidade da administración pública, as familias, nais e pais de nenos e nenas con diversidade funcional, eran os que poñían en pé entidades sociais en ánimo de lucro para prestar servizos educativos, formativos, laborais, rehabilitadores, terapéuticos. A administración pública volveuse simplemente unha colaboradora, non unha prestadora de servizos públicos para garantir dereitos de cidadanía, e mesmo ignorando as súas funcións inspectoras para comprobar que, en efecto, o diñeiro público se destinaba ao seu fin. Ague o que desexaría, lóxicamente, sería iso, que todas as persoas visen os seus dereitos garantidos de forma directa a través dos servizos públicos. Mas iso non foi. O que está acontecendo agora é precisamente que esas entidades sociais en ánimo de lucro se ven lanzadas a un pusilato e nos entendemos que de forma innecesaria. Xa se dixo aquí, a Lei 13/2008 Servizos Sociais de Galicia, no seu artigo 29.2, contén a dualidade entre entidades de iniciativa social e as de carácter mercantil para prestar os servizos sociais cando non o fai a administración pública. Mas non di que teñan que ser as de carácter mercantil as que se impoñan. No artigo 31.1 de dita lei dice que o cumprimento dos fins das entidades de iniciativa social sen ánimo de lucro se promoverá mediante otorgamento de subvencións concedidas atendendo ao interese social dos diversos produtos, servizos, etc. E a complementariedade, como xa se dixo aquí, coa oferta pública de servizos sociales. E apelase ao interese público. E apelase, lóxicamente, a que por razóns humanitarias ou de emerxencia social pois o podan facer. E apelase a singularidade das características da entidade, a especificidade dos servizos que prestan. E entendemos nós que coas entidades sociais sen ánimo de lucro é o que está acontecendo. O ideal xa sabemos o que é. Por iso, nos defendemos un modelo defensor de dereitos humanos. O PP non quere iso. E por iso non sei o afán externalizador vai máis longe que nunca. Para nós, desde logo, todo o que está acontecendo é absolutamente absurdo. Non pode ser que despois de moitos anos de investimento, de axuda e diñeiro público, a estas entidades agora se entregue todo a unha empresa privada con ánimo de lucro. Nos preguntámonos, como é que obtén o beneficio unha empresa privada? Na calidade do servizo que se presta, na explotación salarial e laboral dos traballadores e traballadoras, ou nas dúas cousas ao mesmo tempo e por riba recibindo un diñeiro público contante e sonante? Hague día isto que non. Non podemos consentir que empresas privadas se lucren co diñeiro público que debera investirse directamente en provisión de servizos sociais públicos, ou cando menos nesas entidades sociais que ofrecen atención social sen ánimo de lucro. Por iso, na nosa emenda, na emenda que proponemos ao PP, dicimos claramente que para nós as entidades sociais sen ánimo de lucro son as que poden, en tal caso, de forma complementaria, prestar eses servizos, pero non a iniciativa privada que para nós, entendemos, non pode ter cabida na prestación de servizos sociais. A idea que nos falemos precisamente non de priorizar, senón de impedir. Impedir que estas empresas se lucren co diñeiro público e a costa dos servizos sociais. Nada máis e moitas gracias. Parlamentario do Grupo Nacionalista Galego, ten a palabra.